Visita ao museo. Para mí un museo é un sitio onde se expón a arte. Para mí un museo é onde se amosa a historia e a arte. Para mí un museo é onde os historiadores expoñen o que viviron e descubriron. Para mí un museo é un lugar donde os artistas expoñen as súas obras. O pasado mércores o profesor díxonos que íbamos a facer unha visita ao Museo de Pontevedra. Menuda que se montou. Rapaces, onde na reunión acordamos de facer unha excursión ao museo. Seguro que se arreglará. Seguro que sí. Bueno, ao fin e ao cabo, cando busquen información, seguro que cambian de idea. Ya. Sí. Carolo, a nosa mascota de clase, como nos quere moito, axudounos na investigación. Vela aquí o seu traballo. Amigos, eu son o loro Carolo. E hoxe vou vos explicar o que é un museo. Que é un museo? Un museo é unha institución permanente, sin finalidade lucrativa, ao servizo da sociedade e do seu desenvolvemento, aberta ao público. Boas, estou aquí de novo. Ai, quedoume un pouco de alpiste. Continuemos outra vez. Para que serve un museo? Deixo-vos cos meus compañeiros, que deixei a medias a cunca de alpiste. Para que serve un museo? Un museo serve para aprender cousas novas, tanto adultos como nenos. Podemos aprender tanto historia antiga como nova. É unha maneira de estudar noutro formato distinto. Deixo-vos cos meus amigos, que vos va a explicar o que podemos ver nun museo. Que podemos atopar nun museo? Nun museo podemos atopar cousas antigas e cousas máis modernas. Cousas antigas, fósiles, petroglifos e moedas. Cousas máis modernas, cadros, tazas e platos. Cadro de nosos compañeros tomaron tan a peito a investigación cata fixeron un grupo de exploradores, os catro fantásticos. Imos ver o resultado da súa procura. Gostounos tanto o traballo sobre o Museo de Pontevedra que decidimos facer un grupo de exploradores chamados os catro fantásticos. Ora, eu son Xosé. E eu son María Xosé. Ola, eu son Pepe. E eu son Luisa. Ahora a miña compañera Luisa vai vos explicar as actividades que se poden facer nun museo. Acompañadesme. Nun museo podense facer distintas actividades, dependendo que sean científicos ou de exhibición. Nos museos científicos podense facer actividades como, por exemplo, alimentación de animais, investigar sobre vacinas, ver planetarios e investigar bacterias mutantes. Nos museos de exhibición podense facer actividades moi distintas. Que guai! Dentre as moitas actividades que nos ofrece, nos elegimos estas. Arqueoloxía infantil. Visita guiada polas ruínas reconstruídas. E o edificio sexto nos ofrece un maravilloso taller rupestre. Outro grupo de alumnos, os máis golosos e aventureiros, decidiron chamar o noso amigo Finn para levar a cabo a súa investigación. Ola, eu son Fin, ou Man, e teño 13 anos. Vivo no reino de Chuchilandia. Como vos sabedes, a mí gosta vivir aventuras. Por eso, ninguén mellor que a mí para explicarvos a aventura de visitar un museo. Deixo-vos cos meus axudantes. Adeus! Hola, eu son Martín.
E coa axuda dos meus axudantes, Elías e Paulo, vou vos explicar por que o museo é interesante. En todo o museo podemos atopar cousas moi diferentes ás que estamos acostumados a observar no colexio. Podemos observar obxectos en vivo que, a pesar de ser antigas, para nós son novas e interesantes. Dentro do museo podemos facer actividades curiosas e divertidas. Tamén descubrimos o xeito de vida en outras culturas. Ao final, estes alumnos deronse conta de que antes de opinar sobre algo, hai que saber do tema que se está a falar. Despois da investigación, os alumnos cambiaron a súa opinión moi favorablemente. Antes de...